Boas noites. Unha de cada 8 mulleres padecerán cancro de mama ao longo da súa vida. É o tipo de cancro máis frecuente na muller. Onte foi o Día Internacional na loita contra esta enfermidade e El Progreso e a Asociación Española contra o Cancro organizaron un acto na muralla para apoiar os que padecen esta doenza. Cada ano diagnostícanse en España 22.000 novos casos de cancro de mama, o cancro con maior incidencia na muller. Ante estes datos tamén hai lugar para a esperanza, xa que a supervivencia a esta enfermidade roza o 90%. El Progreso e a Asociación Española contra o Cancro organizaron onte un acto para conmemorar o Día Internacional da Loita contra o Cancro de Mama, un acto que tivo lugar na muralla. A presidenta do Grupo El Progreso, Blanca García Montenegro, fixo especial fincapé na importancia da investigación e da prevención, dous eixos nos que El Progreso está completamente implicado. En la labor de comunicación es donde nosotros estamos, El Progreso. Desde nuestras páginas no nos cansamos de transmitir e incidir en la importancia de la cultura de la prevención como objetivo prioritario en la detención del cáncer de mama. Prevenir es salvar vidas. Ese es nuestro compromiso. La supervivencia al cáncer de mama ha mejorado considerablemente en estos últimos 15 años y en España estamos por encima de la media europea y con estadísticas similares a los países con mejores cifras de supervivencia. Dende a Asociación Española contra o Cancro, o seu delegado provincial de Relacións Institucionais, José Luis Vázquez Penín, incidiu tamén na importancia dunha detección precoz. En España, cada ano, 22.000 persoas máis ou menos diagnostícanse de cáncer de mama. Casi todas elas son mulleres, e podemos dicir que unha de cada 8 terá cáncer ao largo da súa vida, por lo que no hay que bajar la guardia frente a esta enfermedad, ya que el tumor más frecuente en las mujeres se supera en más del 90% de los casos. La detección precoz es una oportunidad que no se puede desaprovechar. Neste acto distribuíronse 2.000 plantas de calanchoe que os lucenses puideron mercar por 2 euros. A recadación destinarase íntegramente á Asociación Española contra o Cancro para programas de investigación e de apoio aos enfermos. Os lucenses implicáronse totalmente con esta iniciativa. Por el cáncer merco lo que haya que mercar. Sí, porque fui una persona que padeció un cáncer, no tuve cáncer de mama, pero tuve un cáncer. Entonces, pues bueno, siempre colaboro con todo lo que haya por el cáncer, porque la verdad es una cosa que le pasa a mucha gente, que mucha gente la padece, que mucha gente sufre por esto y bueno, pues ayudando. Hay que ayudar y apoyar, que todos podemos estar en un momento dado con esto y esperemos que sirva para investigar y todo lo que se pueda hacer pues se hará. Numerosas autoridades acudiron a esta cita, entre eles o alcalde de Lugo, José López Orozco, o subdelegado do Goberno, Ramón Carballo, a vicepresidenta segunda da Deputación, Lara Méndez, o voceiro municipal do Partido Popular, Jaime Castiñeira, e edil do BNG, Cristina Ferreiro, entre outros. Todos eles axudaron a confeccionar o lazo que simboliza a loita contra esta enfermidade con plantas de calanchoe aos pés da mosquera. No 2015, a Xunta de Galicia destinará o dobre de inversión ás provincias do interior. En Lugo, esa inversión será de 732 euros por habitante. Así o explicou hoxe a conselleira de Facenda, Elena Muñoz, durante a presentación dos presupostos da Comunidade Autónoma no Parlamento. Uns presupostos que medran por primeira vez dende o comezo da crise económica. Damos un paso máis na garantía do reequilibrio territorial. En este sentido, seguen sendo as provincias de Lugo e Ourense as que van a concentrar un maior investimento por parte dos orzamentos da Xunta de Galicia. En primeiro lugar, a provincia de Lugo, con 732 euros por habitante,
A provincia de Ourense, 673 euros por habitante, por tanto, estamos falando de case o dobre que o que se va a investir nas provincias de A Coruña e de Pontevedra. Por lo tanto, afondamos nese reequilibrio territorial necesario para esta comunidade autónoma. Estes orzamentos que presentamos hoxe ante o Parlamento son os orzamentos que seguen na liña de orzamentos anteriores, que seguen coas mesmas prioridades, que seguen atendendo as persoas que máis os necesitan, garantindo a prestación dos servizos públicos esenciais, favorecendo as rebaixas selectivas de impostos, a utilización da política fiscal como mecanismo de política económica, impulsando a competitividade das nosas empresas, mantendo a solvencia da nosa comunidade autónoma, mantendo a nosa autonomía financeira e tamén orzamentos nos que non só pensamos no presente, senón que tamén comezamos a preparar a Galicia do 2020. A Policía Nacional detivo onte a 3 persoas, 2 homes e unha muller que entraron a roubar de madrugada no bar Nieto da rúa Concepción Arenal e que despois tentaron asaltar outro local na rúa Ramón Montenegro. Segundo publica hoxe El Progreso, os ladróns foron pillados coas mans na masa cando tentaban forzar a porta do segundo establecemento. A policía tamén lles atribúe un terceiro roubo nun vehículo estacionado no Hospital Lucus Augusti. Os 3 detidos son lucenses e residentes no Carqueixo. Os administradores de alimentos lácteos volverán a xuízo o mércores para responder pola súa suposta responsabilidade na quebra da empresa. Os traballadores agardan que o xuízo sirva para mitigar parte do dano provocado pola nefasta xestión da cooperativa. Os administradores de alimentos lácteos sentaránse de novo este mércores no banco dos acusados do xulgado do Mercantil de Lugo para respostar sobre a súa suposta responsabilidade na quebra da empresa de base cooperativa con base na antiga factoría de Pascual en Outeiro de Rei. No xuízo, que xa foi aplazado en abril, está previsto que comparezan os conselleiros Arcadio López, expresidente de Cooperativa Gancobre, e Euxenio Montero, presidente da cooperativa La Arzuana, ademais dunha terceira persoa, incorporada tamén á causa por suposta responsabilidade na quebra da sociedade. O administrador concursal reclámalles os 3 que se fagan cargo da débeda da sociedade, xa que os considera culpables de que a empresa chegase ao concurso de acreedores que terminou coa súa liquidación. Pola súa banda, os empregados de alimentos lácteos agardan que este proceso sirva para mitigar parte do dano que provocou a nefasta xestión da compañía. Segundo o voceiro dos empregados, Cristian López, hai máis afectados polo peche desta factoría que os propios traballadores. Recordou que hai moitos que aínda non recibiron os salarios pendentes e as indemnizacións, pero hai máis afectados, como outras persoas e institucións, xa que a débeda da empresa é de 20 millóns de euros. Compre recordar que este será o segundo xuízo de Montero e López ante o xulgado do Mercantil de Lugo. No primeiro, ambos foron condenados a devolver os 236.000 euros que cobraron como membros do Consello de Administración de Alimentos Lácteos durante 2 anos. A auxiliar de enfermería contaxiada de ébola recupérase moi ben e é moi probable que non teña secuelas unha vez superada a enfermidade, polo que podería levar unha vida normal cando sexa dada de alta. Mañá coñecerase o resultado da última das probas que confirmará que a auxiliar venceu o virus despois de dar onte negativo por primeira vez. Mañá tamén poderían ser dadas de alta algunhas persoas que mantiveron contacto coa auxiliar despois dos correspondentes días en prevención sen amosar síntomas. Facemos unha pequena pausa, pero voltamos nuns minutos con toda a actualidade deportiva. Deixámonos agora coa exposición sobre o pobo xitano en Lugo que se pode ver no Museo Provincial. Boas noites.
xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Alavés puxo fin á xeira de 5 encontros sen perder do Lugo. Os de Setién non foron capaces de facer o seu fútbol habitual e tampouco de crear excesivo perigo na meta contraria. O Club Deportivo Lugo puxo fin a unha xeira de 5 xornadas sen perder ante o Alavés. O conxunto que dirixe Quique Setién non realizou un mal partido, pero nesta ocasión non estivo afortunado ante a meta rival. A pesar de xogar e caer eliminado entre semana na Copa do Rei, o cansanzo non pasou factura aos albivermellos, que amosaron un bo nivel físico, tamén motivado polas novidades introducidas polo adestrador cántabro. Aínda así, o equipo non notou os trocos e mantivo unha boa imaxe durante os 90 minutos. De todos os xeitos, o Lugo non conseguía enlazar ata a área contraria, xa que a rede deseñada polo conxunto vasco impedía que os lucenses desfrutaran do fútbol como adoitan facer. O encontro tiña toda a pinta de rematar en táboas, pero a 10 minutos do final apareceu o santiagués Manu Barreiro. O punta do conxunto vitoriano deu o triunfo ao seu equipo cun remate acrobático que rematou no fondo da meta de José Juan, que entrou a media hora de partido no lugar de Dani Mallo, que será baixa os 2 vindeiros meses. Co gol en contra, o Lugo reaccionou e puido acadar o empate, primeiro cun testarazo de Lolo Pla que repeleu o longueiro e logo cun disparo de Álvaro Peña que atallou Manu. O Breogán é o novo líder da Lef Ouro. Non o tiveron doado para gañar ao Huesca, pero souberon sufrir durante todo o encontro e sumar así a súa terceira victoria noutros tantos encontros. O Ribeira Sacra Breogán é o novo líder da Lef Ouro despois de gañar nun duro encontro o Peñas Huesca. O conxunto que dirixe Lisardo Gómez soupo repoñerse dunha mala primeira metade para sumar a terceira vitoria noutros tantos encontros e comandar en solitario a clasificación. Non comezou ben o partido o Breogán. O conxunto celeste nunca estivo cómodo sobre a pista e tan só cando se puxo por diante, no minuto 32, conseguiu impor o seu ritmo, pero sen rachar definitivamente co encontro. O equipo visitante, dirixido por Quim Costa, sí que entrou ben. O cadro oscense aproveitaba as concesións defensivas do Breogán para anotar con facilidade, mentres que na canastra propia non sufría grazas ao desconcerto celeste en ataque. Semellaba que non era o día do Breogán, que pouco a pouco vía como Huesca ampliaba a diferenza ata unha máxima de 14 puntos. Na segunda metade os celestes trocaron en defensa, amosáronse moito máis férreos, quizáis pola entrada en pista de Álex López, que xunto a Adrián Chapela revolucionou o equipo. A isto engadiuse a portentosa actuación de Álex Llorca. O escolta foi de novo o mellor dos lucenses, liderou o ataque a remontada para rematar a xornada como o mellor xogador da Liga, con 25 puntos, 5 rebotes e 7 recuperacións, para un total de 36 de valoración, o que lle serve para entrar por terceira xornada consecutiva no quinteto ideal. Sexta derrota consecutiva do Azcar Lugo. Os de Javier Alves xa son o único equipo da categoría que non sabe o que é puntuar. Pola súa banda, o Burela empatou ante o Magna Navarra. Moi malas novas para o Azcar Lugo. O conxunto lucense perdeu na súa visita ao Aspil Ribera e rematou a xornada de novo como pechacancelas da categoría, pero agora mesmo xa é o único conxunto que non coñece a vitoria nin sabe o que é puntuar. En Tudela os de Alves mantiveron o tipo durante 30 minutos, pero de novo o final do partido foi un quebradeiro de cabeza.
Ata o minuto 33, o Azcar ia perdendo por tan só un gol, pero dende aí chegou a sentenza. Os lucenses puideron meterse de cheo no encontro, pero primeiro Molina e logo o poste evitaron que os de Alves puideran sacar algo de Tudela. Tras esta dobre ocasión, chegou a sentenza. Primeiro Luisma ampliaba diferenzas e xa no derradeiro minuto, Joselito e Andresito finiquitaban a un Azcar Lugo que ten mala pinta. De feito, os de Alves teñen que gañar sí ou sí esta fin de semana. Mídense o Jumilla, equipo que os precede na clasificación, e de non gañar, a salvación empezaría a afastarse demasiado para os lucenses. Pola súa banda, o Burela Pescados Rubén ten unha situación algo máis sinxela, pero rematou a xornada cun sabor agridoce. O equipo de Juanlo Alonso desperdiciou o 4-0 co que chegou o descanso para rematar empatando ante o Magna Navarra. O cadro mariñán realizou unha primeira parte moi boa, na que foi totalmente superior ao seu rival, pero na segunda metade non souperon rematar. O porteiro xogador foi chave para que o equipo de Imanol Arregui sumara un punto, cando semellaba que non sacaría nada positivo de Vista Alegre. O asubío final foi tan amargo para o Burela como unha derrota, porque tiveron a vitoria na man durante a maior parte do encontro. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso, galiciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco. E polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.